Baixo o lema Rachando co medo, a Concellería de Igualdade de Noia conmemorará o 8 de marzo cunha serie de actividades encamiñadas a amosar o compromiso do Concello coa igualdade. A primeira das citas será o sábado 5 cunha andaina pola igualdade que partirá ás 11 da mañá dende a Praza do Concello. Esta andaina ten un percorrido de 8 km, ten unha dificultade baixa. A saída será o propio sábado día 5 ás 11 da mañá diante do Concello. Percorreremos, sairemos diante do Concello, percorreremos o campo de Noia, Obre, Testal, a Ponta Tirantada, Barro, o Paseo Marítimo e voltaremos outra vez ao punto de saída. As prazas son limitadas, polo que é moi importante que as persoas que queiran participar que se inscriban no correo rutasgaliciasenderismo@gmail.com. O propio día 8 terá lugar a tradicional homenaxe no Coliseo Noela, que este ano distinguirá o colectivo das mulleres labregas. Este ano adicamos o día 8 de marzo ás mulleres labregas do noso Concello, polo que o próximo martes día 8 o Coliseo Noela acollerá ás 8 horas un homenaxe a estas mulleres. Convidamos para este día a todas e todos a participar nesta pequena homenaxe que intenta visibilizar as mulleres invisibilizadas e ca que pretendemos continuar loitando pola igualdade real e efectiva entre hombres e mulleres. Ademais, daremos lectura á declaración institucional do 8 de marzo e contaremos ca actuación de Elena Agra, cantante nollesa. Para acudir a esta homenaxe, deberánse inscribir no primeiro andar do Concello de Noia. Como complemento a estes actos, o Centro de Información á Muller desenvolverá un obradoiro de risoterapia para mulleres que dará comezo o día 21. Tamén porá en marcha un curso de caixeira repoñedora para desempregadas en situación de especial vulnerabilidade, que comezará tamén a finais de marzo. As interesadas dispoñen de máis información no CIM. Tamén se desenvolverá unha campaña de concienciación en redes e durante toda a semana pendurará da fachada do Concello unha pancarta conmemorativa.